Os contachos de coronavirus caen na comarca en Galicia, que registra hoxe o menor número de positivos diarios dende decembro, 2.700. Sen embargo, a presión hospitalaria aumenta. A sexta onda deixa un descenso dos contagios case generalizado no barbanza. Boiro ten 480 positivos a dúas semanas, 21 menos que onte, e 237 a sete días, unha caída de tres. Noia conta con 401 casos a 14 días, 14 menos que no día anterior, e 174 a unha semana, oito menos. En Muros hai 235 positivos a dúas semanas, 9 menos e 114 a 7 días, un descenso de dous. Lousame resista 63 contagios a dúas semanas, 4 menos que onte, e 33 a 7 días, dous menos. Ribeira segue con 1.018 casos a 14 días. Sen embargo, a cifra descende a unha semana en 14 casos a 2.510. Por todo son, contabiliza 246 positivos a dúas semanas, cinco menos que onte, mentres que a sete días os datos incrementanse en 4 a 239. Na pobra hai 295 contaxos a 14 días, 4 máis que na jornada anterior, Aínda que unha semana a cifra can en 4 a 251 contagios. Rianxo registra un lixeiro aumento dos positivos a dúas semanas, xa que conta con 294, dous máis que onte, mentres que a 7 días manténse con 149. O único concello que sofre unha subida nos dous rexistros é Outes. O municipio ten 206 casos a 14 días, 3 máis que onte, e 104 a unha semana, 5 máis. Galicia registra o menor número de positivos diarios dende decembro, 2.739, e os casos activos caen a 253.706, 4.000 menos que onte. A presión hospitalaria aumenta na comunidade, xa que hai 737 persoas ingresadas por coronavirus, 46 máis que no día anterior. En planta, atopanse 689, 44 máis que onte, Mentre es que en cueos intensivos permanecen 48-2 máis.